Declaración sobre a Eliminación da Violencia contra a Muller, en 1993, Nacións Unidas definía como todo acto de violencia baseado na pertenza ao sexo feminino que teña ou poida ter como resultado un dano ou sufrimento físico, sexual ou psicolóxico para a muller, así como as ameazas de tales actos, a coacción ou a privación arbitraria da liberdade, tanto se producen na vida pública como na vida privada. Sen dúbida, a violencia contra as mulleres é a expresión máis dramática da desigualdade de xénero no mundo, e dende 1995, na Cuarta Conferencia Mundial sobre a Muller, celebrada en Beijing, está considerada como un dos principais temas de preocupación mundial que tanto a normativa internacional como a europea e estatal foron incorporando. As violencias contra as mulleres son tamén unha ameaza para a saúde pública mundial, e en condicións de emerxencia como a actual pandemia da COVID-19 tenden a aumentar. Ante tales circunstancias, as universidades deben por énfase en facer visible a persistencia das violencias, en paliar o seu impacto. As aulas e campus das universidades, como espazos de relación, son reflexo da sociedade na que se desenvolven, e por iso non son alleas ás diferentes formas de violencia, desigualdade e discriminación, consecuencia das relacións asimétricas de poder entre homes e mulleres. Tendo en conta que gran parte das agresións non se denuncian, contribuindo a unha falsa percepción sobre o puntual ou esporádico do problema, os gobernos universitarios non deben minimizalo. Visibilizar a persistencia das devanditas violencias e actuar de forma contundente contribúe á erradicación destas condutas. A dificultade de chegar a toda a comunidade universitaria para que coñeza a posición dos órganos de goberno universitario contra as violencias machistas, o descoñecemento das estruturas de apoio con que pode contar a persoa que sufre unha agresión machista, a normalización das conductas sexistas, o sentimento de culpa e o medio a denunciar das víctimas, a falta de mentoras ou acompañantes, procedementos de excesiva complexidade, a hostilidade do agresor e a súa contorna e os efectos perversos que a denuncia pode implicar na carreira profesional ou académica son algunhas das causas da invisibilidade deste tipo de violencias no seo das universidades. Un compromiso firme e contundente das declaracións institucionais, a formación e a sensibilización, a proxección do traballo das unidades de igualdade, os protocolos de actuación fronte ao acoso sexual e por razón de sexo con procedementos áxiles e non disuasorios nin revictimizadores son instrumentos esenciais para avanzar na loita contra as violencias machistas dentro das universidades. Para iso, é imprescindible que as universidades dispoñan de recursos humanos e materiais suficientes e permanentes, resultado dunha distribución equitativa e racional dos recursos do Pacto de Estado, acción 8ª, facilitando con iso a realización de estudos e informes de impacto dos diferentes indicadores de acoso e agresións no seu ámbito de competencia. As universidades, como xeradoras e transmisoras de coñecemento e valores, han de ser referentes no compromiso de facer efectivo o principio de igualdade e a erradicación das violencias contra as mulleres. Non dar as costas á realidade é o primeiro paso. Para as universidades, contribuir a un mundo máis xusto é tanto un reto como un deber inescusable.